Miña terra, terra onde me eu criei, hortiñas que quero tanto, figueiriñas que eu plantei. Eu estaba na aula dando clase, cando de súpeto petaron na porta e viñeron avisar de que tiñamos que desaloxar o centro. Cando saín afora, atopeime cunha morea de xente e un fume negro que cubría todo, como se fose néboa pechada. Eu estaba cos meus compañeros e compañeiras, e todos comezamos a chamar ás nosas casas para que viñeran a buscarnos e finalmente marchar. Manuel Alcalde foi testemuña dos incendios e na actualidade forma parte da comunidade de Montes de Asados. Considera que se produciu unha reactivación dos comuneiros. Vos incluso tuvestes que salir do instituto cando foi do incendio, a xente salir das casas, detrás dos cultivos, e toda esa historia, e iso é poder chegar ás casas, porque realmente é moi complicado todo iso, porque claro, o lume a veces para apagalo se non tes os medios que chegaron tarde, a xente que bueno, antes, antiguamente, iba a xente a axudar a apagar os incendios, agora quedámonos nas casas, estamos esperando que veña o avión, e que veña os bomberos e todo iso, e non podemos estar así. Pois a mí pareceme moi ben porque, polo menos, que estemos, non só os da comunidades de Montes, estemos implicados, quero dicir, é que recordarvos a vos que o futuro é voso, e resulta que vos tamén preocuparvos un pouco da situación, porque isto é bo para todos, non para os comuneiros, nin aos xestores, nin nada disso. Todo, isto é unha implicación para todos, para o vosso futuro e para o noso presente. O proxecto Monte Vivo foi iniciado polo profesor Rafael Saco do Instituto Illes Félix Muriel de Rianxo, a raíz dos incendios producidos en 2019. Este proxecto bota a andar cunha intervención no propio espazo verde do Instituto consistente na retirada de acacias, actividade na cal participaron algúns dos alumnos e alumnas do centro. O proxecto temos que entender que nace ao mesmo tempo e coincidindo cos propios proxectos das comunidades de montes, é dicir, o lume de 2019 de alguma forma constituye unha oportunidade para desenvolver o que se chamaría un proceso de aprendizaxe servizos, donde os coñecementos que o alumnado adquire interdisciplinarmente os vai a aplicar despois nunha proposta na súa comunidade onde habita, pero por outro lado ese proxecto coincide xustamente coa toma de conciencia das comunidades de un punto de inflexión que supón que o monte hai que xestionalo de outra forma. Entonces, imbrica, conecta o proxecto educativo directamente cos proxectos que se están desenvolvendo nas comunidades. Este proxecto realmente permite que a educación teña unha proxección real sobre a forma na que habitamos o territorio. É dicir, hai un vínculo entre a propia realidade do alumnado, que ao fin e ao cabo son os fillos e fillas dos comuneiros e comuneiras que constituyen as comunidades de Montes de Rianxo. As comunidades veñen a hora de elaborar un documento que se chama Directrices para unha ordenación sustentável do espacio forestal de Rianxo. Ese documento conecta directamente con o noso proxecto educativo e de alguma forma está conectado, por tanto, vinculado, imbricado o proxecto educativo na realidade concreta das comunidades e as súas inquedanzas. Os alumnos e alumnas serán os comuneiros que dentro de moi pouco xestionarán estas comunidades e é moi importante, polo tanto, que os mesmos procedementos de democracia directa e as formas de organización comunitaria totalmente integradoras que teñen as nosas comunidades de montes desde hai séculos podan agora ser a ferramenta para que o alumnado aplique os coñecementos que adquire para revertir a situación do monte. As comunidades de montes teñen un papel fundamental para frear a propagación de incendios. Ángela Miguens, presidenta da Comunidade de Montes de Leiro, opina sobre como manter o monte vivo. A raíz do lume, do incendio que estamos falando, tomamos a iniciativa de xuntarnos todas as comunidades de montes do concello. Conseguímoslo prácticamente. As que non están metidas eran porque non tiñan constituída unha xunta rectora no momento. Entonces os compañeiros somos un grupo moi amplio. Medidas.
organizámonos a través da plataforma pola defensa do monte e estamos intentando levar adiante un proxecto de ordenación conxunto, porque entendemos que vendo as particularidades do noso territorio e como podemos poñer solución a este problema dos grandes incendios forestales que nos impactan cada poucos anos. 10 anos estamos sufrindo un incendio destas características. O eucalipto é unha especie pirófita e cando hai lume o que se fai é favorecer a que se estenda dunha forma descontrolada. E iso, ano tras ano, incendio tras incendio, estamos convertindo os montes en monocultivos. E iso é contraproducente. Como todos sabemos, o mellor é a diversidade. Que me parece moi ben esta iniciativa do Monte Vivo, que debería de estenderse, ao meu modo de ver, a máis centros educativos, e que o estades facendo todos moi ben e ojalá salan moitas vocacións. Iker Lorenzo, alumno do IES, explica por que se involucraron no proxecto posto en marcha polo profesor Rafa Saco. O proxecto Montevivo foi unha iniciativa que naceu na clase de valores éticos, pois con ela buscábamos, por un lado, dar explicación a todos os incendios que se foron repetindo ao co paso dos anos en Galicia e tamén aportar certas solucións ou iniciativas para minorizar a situación, en plan, mellorar todo o que estaba pasando. Centreime en que penso que deberían recibir máis axudas porque polo normal as asociacións de montes non teñen moitos presupuestos, nin nadie se centra nelas, entonces para min sería importante darlles axuda e darlles máis visibilidade para que a xente poida tamén preocuparse polo seu. Ao ser nós xente xoven que está participando nesto, penso que tamén estamos nos dando conta de todo o que está sucedendo, de que podemos facer algo e que entonces xa non só vai ser importante ahora no presente, senón que para as futuras xeneracións así pode que errores que se están cometendo ahora pois deixen de cometerse. A bióloga mariña Amelia Camaño opina alrededor das consecuencias que para o mar de Rianxo teñen os incendios do monte. Pues mira, aquellos incendios fueron bastante grandes y claro, el monte quedó desprotegido, quedó con una capa de ceniza bastante gruesa porque el monte estaba bastante espeso, tenía mucha. Entonces, toda la lluvia que cayó posteriormente arrastró esas cenizas a la playa. Cayeron sobre lo que son los bancos marisqueros, la arena, y mató el marisco por falta de alimentación, por falta de oxígeno. Cuando arde el monte o cuando se descuida, que no solo afecta al propio monte, el monte, la escorrentía va a los ríos y los ríos van a dar a las playas. O sea, no estropeas el monte, sino estropeas todo su entorno. Destruyes un ecosistema que es muy difícil de volver a equilibrar. La gente que viene detrás y que es la que tiene el futuro, porque nosotros ahora, y la gente que viene detrás es la que tiene que ir programando, gestionando y cuidando, en fin, no solamente los biólogos, sino todo lo que venga detrás, porque no hace nada un biólogo si el que está en el monte no lo cuida, si el que tiene los terrenos no los cuida. Entonces es toda una cadena y la gente joven es la que tiene que asumir esa responsabilidad. O alumnado do IES Félix Muriel veuse afectado polos incendios de 2019 até o punto de seren desaloxados. Elena Ramos conta a súa experiencia. Para min o proxecto Montevivo significa unha gran oportunidade para o Concello de Rianxo, xa que se trata de desenvolver o monte e protexelo tanto dende os institutos e escolas como desde o propio Concello. Por exemplo, os rapaces das escolas traballan, como xa dixen antes, cas cabras que se levaron ao monte cerca do Colexio Bresedade. O sea, aprenden o que é o monte, como traballar con el de forma activa, dendo respeto hacia o monte. Penso que se está facendo unha gran labor. O Concello tamén se implicou no proxecto e o alcalde Adolfo Muiños describe o seu papel no mesmo.
que mudar non mudou a política ambiental. Moi timidamente empezanse a dar unha certa sensibilización a nivel global sobre determinadas especies que en orixe son as que orixinaron e produciron un pouco toda esa desfeita. Non é unha cousa dun ano, de 2 anos, sino que ao longo de todas estas décadas leva o goberno galego, o goberno estatal, apostando polo eucalipto como especie única, e é unha especie que é atractiva para os incendios, é a única que sobrevive despois dos incendios, non só iso, sino que polo seu carácter de especie pirófita volve a rexenerar ou incluso se espalla dunha maneira moito máis pronunciada. A prevención empeza nos invernos, é dicir, os nosos montes deberían estar cheos agora de brigadas de xente traballando para que non haxa maleza, para que se recorten algunhas especies que están en zonas que poden axudar a conducir o lume cando toque a época de verán. É dicir, hai moito labor preventivo que cumpría facer antes, e moito labor de rexeneración. Entón, non só que haxa un gran dispositivo con helicópteros ou avións ou grandes brigadas de humanas tamén facendo o traballo durante o verán, senón tamén durante todo o ano facendo labores de limpeza e prevendo o que pode acontecer, e ese labor preventivo é outra das patas tamén importantes. Proxectos como este son fundamentais para que cambiemos un pouco a mentalidade. Seguir máis lonxe no propio Rianxo, pois as comunidades de montes empezan a ter, algunhas xa o leva tempo desenvolvendo, pero unha sensibilidade moi diferente co que queren facer co seu monte. Non é só producir, non é só vender eucalipto para que Ence faga pasta de celulosa en Pontevedra, sino que é tamén realizar outro tipo de actuacións e apostas por outras especies, por proxectos diferentes, por darlle valor ao monte, por buscar outro tipo de rentabilidade máis alá do meramente económica. Intentamos que as actividades sexan unhas actividades abertas, pero multidisciplinarias. Hai que darse conta que este proxecto está, de alguma forma, levado a cabo por múltiples departamentos e máis de 15 profesores e profesoras, co cual, de alguna forma, a posibilidade de iniciativas por parte do alumnado son múltiples. Por exemplo, unha actividade que chamamos tomar terra no tempo do smartphone, é dicir, que sería, de alguna forma, a necesidade de pensar que hai que concebir o territorio, concebir afectivamente o territorio de outra forma, en un contexto onde casi non temos referentes. O territorio está tan degradado neste lugar que, de alguna forma, necesitamos outros referentes por medio da literatura, da poesía, da música, das visitas a outros entornos, da testemunha das persoas maiores que habitaron este mesmo territorio en outras condicións. Podemos abrirnos a esas posibilidades e a partir de aí facer as propostas. Despois de 3 anos véxome na mesma aula na que todo deu comezo. Xa non hai fume nin perigo polo que xuntarnos para marchar. Hoxe miro pola mesma ventá e vexo o patio limpo das acacias que arrincamos, e no seu lugar medran árbores froiteiras que ollarán os futuros alumnos e alumnas desta aula. Prados, ríos, arboredas, pinares que move vento, paxariños piadores, casiña do meu contento.